A pandemia, seguro que moitos o recordan, disparou a venda de bicicletas. De feito, no ano 2020 vendéronse o dobre de bicis que de coches. Había moitas ganas de sair ao exterior e a bicicleta ofrecía de liberdade. 5 anos despois preguntámonos se aquel tan frutífero e productivo negocio se mantivo no tempo ou, pola contra, desapareceu o mesmo ritmo que foi chegando á normalidade. Ano 2020, unha cidade galega ao chou, máscaras no rostro, bicis e máis bicis no asfalto. Foi, poderíamos dicir, o ano da bicicleta. A época da pandemia, aí máis ben se despachaban bicicletas, porque todos querían comprar bicicletas e houve un momento que as casas comerciales quedaron sin bicicletas e non había bicicletas para servir. E botamos un par de anos ou así, pois que te vías negro para conseguir bicicletas. Se vendió todo. Sí, conseguimos vender todo lo que había en tienda, incluso bicicletas a lo mejor que ya pensabas que te iba a costar un poquito vender porque se quedaban un pouco anticuadas. Como non había stock, lo que había salía. Foi unha desescalada sobre rodas, proliferaron as tendas de bicicletas. Contanos en Oliveira, por exemplo, que había días de vender ata 7 unidades, unha realidade que nada ten que ver co actual. Ando un bache o sector da bici, non? Ahora mesmo estánse vendendo ano, pois ao mellor 80, 100 bicicletas. Pero bueno, hubo anos de vender 300 bicicletas, En este momento la venta está estancada outra vez. Bicicletas, o pouco que se está vendendo, estánse vendendo máis ou menos cambiando diñeiro, non hai márgenes. Se está vendiendo producto por debajo del precio de coste y eso es lo que hace mucho daño al mercado. Entonces, oye, creo que as grandes empresas teñen que reflexionar e empezar a fabricar e o mercado teñen que baixarlle o precio ás bicis. Es complicado, hay que coger y gestionar bien tu negocio, ver la forma de rentabilizarlo, pero yo creo que vienen tiempos complicados. De feito, nestes dous negocios a viabilidade da tenda ven a grazas ao taller. O elevado prezo das bicicletas fai que a xente prefira arranxar as vellas antes que facerse cunha nova. Vaya como exemplo a zona de Santiago de Compostela. Na pandemia había unhas 12 tendas, agora quedan 4. Unha carreira a do negocio das bicicletas con moitos remontes.